Hoxe, polo tanto, acordamos iniciar a elaboración da futura e primeira Lei de Infancia e Adolescencia de Galicia, que o que busca é reforzar a atención e protección dos menores e poñer a infancia e a adolescencia no centro das políticas da Xunta de Galicia. Unha das principais novedades, ata agora non era posible, é que cando un neno ou nena está en acollida familiar e pase o sistema de adopción, a familia que o estaba acollendo terá preferencia sobre calquera outro para a hora de adoptalo. Xa digo que a toda agora isto non era posible, non era práctica que se estaba observando. Galicia vai a regular por primeira vez o que chamamos a dobre valoración das familias acolledoras, que é unha demanda histórica de todas estas familias. Polo tanto, se lle vai a dar prioridade a que o neno permaneza coa familia acolledora sempre que se reúnan esas dúas condicións: o desexo de adoptar da familia acolledora e tamén que o personal técnico de menores da Xunta de Galicia o considere conveniente.